te como. Veña. Non te vou comer a ti, non te preocupes, pero moi bons días, vou comer outra cousa. Que hai unha receita increíble. Como estás, Veña, familia, arriba ese ánimo, porque hoxe temos unha receita ancestral. Non é ancestral, pero sí que leva tempo na gastronomía. Pois, das nosas casas igual non. Xa veredes por qué. Aquí en Galicia non estamos moi acostumados a mezclar a carne co peixe, a carne ou a terra co mar. E os míticos mare monte dos italianos, os mare terra dos catalás, vale, que son bastante, bueno, teñen bastante xeito cando funcionan. Nos xa fixemos algunha historia con albóndegas de carne, choco, verdad? Acordades vos desa receita? Increíble receita, a min encántame. E hoxe, agárrate, polo con cigalas. Ollo piollo. Polo con cigalas que non é outra cousa que facer un bo, neste caso, un bo caldo. Un bo caldo que despois unha carne tan rezumenta como este xamonciño de polo é algo tan suculento como unha cigala, xúntase para dar un asubío, bueno, que esboure no teu padal todo este sabor. Ademais, leva unha pequena picada. Xa verás, eu o que vou facer é dicirche como vai a historia, cal é o truco fundamental para unha receita que salga ben, e sobre todo, cales son os 4 tips necesarios para que a ti na casa triunfes en calquer día. Isto podes facer un día de festa perfectamente. Mira o que temos por aquí, rapidamente. Un pouquichiño de caldo de peixe. Imos acentuar o sabor xa para arriba de todo. Ten algo de verduras tamén. Temos aí unha carcasa, vale, todos as codes, todos os osiños dese polo. Temos por aquí unhas cigaliñas ben bonitas. Non son moi grandes, suficientes para xuntar co polo e que sexa un plato de categoría. Temos un chisco de pan, teño chalota, teño allo, teño unhas améndoas para facer esa picada que vos dixen. Teño unha cebola, de outra maneira, con un pouco de apio para facer ese caldo. Falaremos un pouco tamén das diferencias entre a chalota e a cebola. Temos algo de tomate, eses xamonciños, e para regar absolutamente todo, vale, un pouco, un chisco de viño branco e algo de brandy para flamexar e facer todo xa de categoría. Polo con cigalas, amigos. Ollo piollo, Que tal, Lidia? Moi bons días. Bos días, Iván. Mira que chea de cousas teño aí. Mira como me gusta o bodegón. Un bodegón do máis variado. Sí. A máis gustame encher un pouco a tapa. Mare Monte. Porque despois falamos de 4. Eso é Mare Monte. Monte ten un colega meu. Chámase Monteiro, Adrián Monteiro, Monti pa dentro, xa vai pa ti. Mira, esta receita é moi pouco socorrida aquí en Galicia, verdad? É certo. É que non somos moi de mesturar, somos bastante clásicos. Sí, que comemos peixe. Exacto. Que como está? Agora xa cando facemos unhas fabas con ameixas, xa bum, unhas fabas bueno, un pouco de polvo. Mesturamos con chourizo, Hombre, veces. bueno, con chourizo todo vale. Con chourizo todo vale. De feito, Chourizo válenos. Fixemos fai pouco un bacallau con chourizo. Bum. A mí encantoume, por exemplo. Sí que é verdad que se temos chourizo bo da casa, sempre ese pemento deixa un pouquichiño de saborciño. E bueno, aquí hai xente que moitas veces aparta a cigala para coller o chourizo, Roy, isto é pa ti, come sempre chourizo así, de cada vez que non me parece un ratillo. A cigala dá traballo de pelar. Eso é, traballo de pelar. Ai, Dios mío, unha cigala ben cocidiña, ou ben feita a prancha, ou a vapor. Espectacular. Mirad o que temos por aquí. Vale. Como temos esta historia, o primeiro que a min me importa é coller eses xamonciños, traemos pa aquí, e poñerme a facer unha cousiña que é selar. Aproveitar tamén esa codia, esa pel que teñen, vale, para que deixe un poquinho de graxa e que deixen ben de sabor. Podemos empregar outra carne? Sempre sí. Ademais, sempre dicimos, varía a ti, como ti queiras, o que che guste, dame absolutamente igual. Pero neste caso creo que o ratio de graxa e proteína, tal, e carne, xunto con un pouco con esa cigala que é tan sutil, que ao final eso non ten moito que comer, verdad? Pero deixa moitísimo sabor. Entón, ao final, o que queres non é encher a boca de cigala, é que ese sabor sexa contundente e bonito. Mirad o que facemos nós. Collemos por aquí xa, para facer o caldo, esta pota. E collemos esta pota tamén, vale? Para ir selando neses xamonciños de polo. Vale, mirad o que facemos. Por aquí aceite, e por ali tamén. Porque quero tamén dourar un pouco a carcasa, vale? Veña, facemos un pouco así. Veña, ese esqueletiño ten que ir para arriba tamén. A ver, por aquí, eso é. E buscamos, darlle, que eso é, témolo. Veña, aceitiño do bo, para facer das cousas ben, perfecto. Esta primeira cachovacha, veña. Isto moitas veces eu fago así, porque a veces non está ben limpo de todo, mirade. E se temos que quitar un pouco esta carniña, quitámola. Eu quito a camao.
Isto é así. Se algún tropezón non me gusta, eu limpo un pouco. Na zona dos riles, destas cousas, a veces pode, bueno, coller un pouco de cor rariño, non vos preocupedes, non ten para nada malo, Viña, aquí, pa dentro xa, cando empeza a xubiar, como ten algo de auga, xa verás como me avisa de que iso está quente. Viña, e isto exactamente igual. Vou facer unha cousa. Isto lume rápido, de carozo, e vai pa dentro, que vou salgar un pouquichiño. Así que, pementa e sal, e empezamos nesa codia a traballar un pouco, mirade. Non nos pasamos, co sal sempre digo o mesmo. Vale, se despois vamos a puntear e vai levar un caldo, vai levar todo, é máis que suficiente, vale? Para ir metendo todo na súa historia. Pero eu así fago un pouco de tempo para que se vaya quecendo a miña potiña e facer todo ben rustridiño. Mirade, mira que como vai empezar a chuchear. Vale, isto para aquí. Vale, poñemos isto así. Tranquilamente. E agora pensamos un pouco. Vale? Se nós non selamos isto, a carne vai sair igual, exactamente igual, vale? Pero selala vai facer que esta graxa tamén despois a podamos aproveitar para facer ese pequeno rustrido que nos toca hoxe. E despois unha cousa bastante interesante é que a nosa codia vai quedar un pouco máis duriña, senón despois hai que despregala toda. Entón é moito mellor selar sempre o polo e despois traballar con ela. Hai outras carnes que poderían ir xuntos, sí, poderían. Pero neste caso, gustame así. Vale, ali vamos levar a outra carcasa tamén para dentro. Veña, isto así, metemos por aquí, xuntámonos perfectamente e non saltes, ó, veña, para aquí. Eu vou coller a miña pinciña, esta bonita. Vale, que ti non teñas auga, que te movas un pouquiño, movemos de primeira, se hai veces que hai unha pingueira de auga e podese mover diferente. Entonces eu sempre ruxo rapidamente para que non se nos poña toliña. Veña, eso aí. Perfecto. E vou coller un cunco destes grandiños para que este aí. Vale, agora, para que teñamos todo no sitio. Isto ten que selar a lume medio alto, vale? Ten que selar un ratiño. Collemos o apio máis a cebola grande. Vamos aló. E se me faz o favor, ti vas ir quitando directamente, isto vou poñer por aquí, as cabezas, simplemente as cabezas, e vas a meter nun cunquiño, vale? Nun cunco un pouco máis grande, igual non che collen aí, vouche dar este, por se as moscas, así vas facendo corpos por aquí, cabezas para allá. Si os corpos despois tal, eso é. Ben, eu vou collendo e vou facendo unha brexa. Recordamos que unha brexa, o que falamos de tal, é un corte grosso das verduras. Apio, sempre apio nos guisos mariñeiros, por favor. Sempre, obrigatorio. Media cebola, máis que suficiente, veña. Isto por aquí. Así me gusta. Está rabioso. E agora, como é un caldo, acordamos sempre como vai todo. Con pele, con todo. Danos absolutamente igual. Veña, facemos así. Vou xirar aquelo. Vou meter un pouco, porque antes de dourar a carcasa, vou dourar a carcasa e vou meter directamente despois as cabeciñas aí. Quero douralas tamén un chisco. Por qué? Porque teño unha ola un pouquiña estreita, oxe. Entonces, quero que isto sí que se vaya collendo ben derrustrido, vou apartalo despois, vou chuchar ben nas cabezas e vou integrar outra vez todo aí, xa veredes. Vale, isto para aquí. Agora sí. Empeza a coller sentido. Non vos gusta o ruidiño? Aquí o Paco, o de son, tolea, porque cando me poño aquí cu micro en riba da tarteira, da tixola, do que sexa, cando está fritindo, méteseme na voz e tal, e ten que andar facendo así, ecualizando. É o teu traballo, Paco. Que pasa? Veña, home, veña. Vale, entonces agora, mar e montaña que teñas na cabeza, que che gusten a ti. Así. Bueno, ia decir a paella, pero seguro que a paella... A paella, cuidado que é de conexo, é como se chama? É polo. Por eso decía, por eso decía, a paella que facemos nós, non a paella. Que máis, Mare Monte, así... Pois máis da paella que fai meu pai, que sí que lle bota luras e botalle polo, coello, depende do que sexa. Vale. Creo que non como nada máis así que mesture... Estou pensando, Creo que non. Sí, seguramente. A ver, vouche dicir un, vas dicir, pois tes razón. Dime que non mesturas unhas gambiñas cuns champiñóns. Con champiñóns, sí. Mare Monte, claro, sí. Eso é Mare Monte. Eu os champiñóns mesturo con todo. Con todo, non? Con todo, con legumes, con todo. A ver, o champiñón que vai con todo. Non hai outra cousa. É unha base na miña casa, champiñóns. Pero tal cual, vai con todo. Mirade, estas cigaliñas aquí. Xa veres o que imos facer con elas. Estes corpiños, agora miraremos un pouco como se van as cousas. Temos as verduras tamén ben postas. Bueno, isto espalla que non vexas,
Isto está espallando que non vexas. Veña, vai rustrindo pouco a pouco, así. Eu quero que agora facer un pouquiño de tempo aquí, porque sí que é preciso que este polo se faga un chisco ben, porque despois en 20 minutos vai a estar perfectamente. E quero tamén que isto se toste un pouquiño máis. Así que, pasa máis chalotas, veña. Estou facendo. E se ti, sabes o que podes facer, se queres? Relar os allos. Non, os allos tamén, pero podes para mí. Relar os tomates. Vale, Toma. Dame Toma un que cunco, temos unha porfa. festa aquí, eso para aí. Un cunquiño, queres? Cunco e córtame, a mí non teño Veña, trae para aquí, coitelo. xo corto eu. Trae para aquí, corto así. Isto tamén, falamos moitas veces, podes empregar un tomatiño xa que este feito, unha salsa, non pasaría absolutamente nada, vale? Isto vai para aquí, baixamos lume aquí, seguimos movendo, onde está? Aquí está. Vale, e agora, o que fago, que lle queda unha voltiña máis a este polo, despois é botarlle verduras, perfecto, que se siga facendo, pouquiño a pouco, movemos nesa tixola, vale? E quitar isto, pa aquí pas verduras, tranquiliños, mirade, aquí. E aquí tamén. Por qué? Porque isto vai despois todo xunto para aí. Pero agora, a maravilla deste guiso realmente reside aquí. Aquí reside todo. E agora ven o truco. Se estades un pouco enfadados, aquí a nosa amiga Lidia diría mindfulness. Mindfulness meu é así, mira. Mira. Mira, metes a camisa branca, ¿Dónde oxe. vas? Blue. Esto é portal. Eso quiere decir que teñen cousas aquí. O sea, que o teu mindfulness é machucar cabezas. Machucar de cigalas. Sí, Digo, non sei. Non te me botes en riba, Non, mira, isto é esencial agora ir metendo neste toque, nesta machucada, que seguramente están os de enriba xa mirando para min, pero a min isto reláxame, non polos bichos en sí, senón porque vou facendo como unha pasta, casi como xa triturando in situ, e voulle meter unha de sabor a este caldo que non vai ter ni medio costado. Por lo tanto, temos xa a carcasa, temos as verduras despois, ese líquido, porque ao final, moitas veces aquí no Estachevo facemos isto e nas casas non se fai. Pódese regar con auga isto? Por suposto que se pode regar con auga. É mellor que regar con auga, regar xa con caldo e duplicar o sabor? Bueno, pois pregúntamo ti, que é mellor? Pois claro que sí, que é moito mellor. Non vamos a fallar neste caso. O meu é de pescada, vale? Pescada con un pouco de apio e un pouco de cebola, non tiña nada máis. Igual un verde de allo porro podría ser ese, non sei. Xa o tiña por aí. Vale, mira o que fago eu. Vou empezar a limpar. Vou empezar a limpar estas chalotiñas. Falaba antes da diferencia entre chalota e, como se chama, e cebola, vale? As cebolas, primeiro que hai un montón delas, non? Pero o sabor. O sabor é moitísimo máis puro, moitísimo máis tranquilo, moitísimo máis de que podes morder unha chalota e non morrer no intento e mordes unha cebola e igual choras 3 días, non? Pero sí que é certo que aquí empregamos tamén pouco a chalota. A min pareceme algo que... A min gustame moito máis que a cebola. É que a min pareceme bastante interesante, sobre todo porque é máis útil. En este tipo de pratos, bueno, inda que vamos guisar ben unha boa cebola, ou agora eu emprego, sabes o que moito? Ceboliña. Ceboliña fresca. Sí. A min gusta máis ceboliña ou chalota que a cebola, sí. A cebola, bueno, a cebola a ti faite chorar que non vexas. Sí, tamén. Xa te teño visto, eu chorar comigo. Un choro fácil en xeral, Comigo. Bueno, non tanto. Vale, mirad, isto por aquí. Facemos este pequeno corte tamén, para que vayan facendo todas e quitarlle a primeira codia. Eso é, e a chalotiña xa sabemos, sempre cas verduras, neste caso, de mesa, cando facemos rostidos, canto máis duriñas estén, moito mellor. Quer dicir, canto máis digas ti, eso non o podo nin tocar, nin coller, mellor. A cabaciña, neste caso a chalota, calquer cousa, que este dura, vale? Mirade, isto, outra vez, seguimos. David, voute volver tolo hoxe, pero teño que moverme, macho, que senón, isto non vai, Davidciño. Veña, aí está. E ti na casa, xa está ruxindo. Isto ten que tostar ben, non teñades medo. Lume a cachón e que vaya tostando, que vaya sacando. Veña, últimas destas, a ver onde metín a refrigancha aquí. Pois mira, tes aquí... Dime. Tes aquí diferentes tipos de alcohol que neste caso ímolo empregar para cociñar. Cociñar, sí. Moita xente emprega para beber. Vale, é certo, Quería falar dunha cousa importante, se queres fala agora, se queres... Fala, que eu teño máis ou menos todo controlado, por favor. Pois mira, vou aquí facer amizades como sempre, pero eu sempre digo que temos que ter información para tomar decisións libres. Totalmente. Vale? Hai produtos como é o viño que está moi arraigado na nosa gastronomía. Sí? Que este arraigado na nosa gastronomía pode non ter que ver cas recomendacións nutricionais, non? Vale.
Que pasa? O viño, como ten unha graduación máis baixa que outras bebidas, normalmente hai unha percepción menor do risco. Incluso podemos ter a percepción de que é saudable. Quero dicir, hai moita xente que comeza, sobre todo xente maior, que comeza a beber viño, xente abstemia, porque escoitou que é bo para o corazón. Non? Hai xente... Eu escoitei, non é? Ben sexa xente que xa o consumía non diminúe o consumo por pensar que é un hábito bo, ou xente incluso que se inicia no consumo, xente maior, por pensar que é bo para o corazón. Bueno, o que é bo para o corazón é unha sustancia, un flavonoide, o resveratrol, é un antioxidante. Vale. Que está presente na uva. Xa temos un 99, resveratrol. Vale, resveratrol. Que Mima! pasa? Que o viño ten moito máis que resveratrol. Non podemos ver os alimentos con componentes illados, porque non podemos sacar componentes illados beneficiosos de calquer alimento. Temos que mirar os efectos para a saúde do global do alimento, non? Neste caso, o viño non só ten resveratrol, ten tamén alcohol. Non é bo para o corazón, non é recomendable, ni sequera, se está dito por un profesional da saúde, recomendar consumir unha bebida alcohólica para mellorar o corazón. Isto di, por exemplo, a Asociación Americana do Corazón, que non é recomendable enfatizar un consumo de alcohol. Ademais, a Asociación Americana do Corazón está bastante... é un referente a nivel mundial neste caso, vale? E por qué? Por que digo isto? Mira, sobre todo que hai moita xente que non sabe, o alcohol está relacionado co risco de cancro, de diferentes tipos de cancro. Sí? Incluso cun consumo moderado. Vale. Hai un estudo que se fixo moi importante, un referente, o estudo EPIC, é un estudo que se fixo en 10 países europeos, dunha duración de 30 anos, aínda está en curso. Estudou, é o estudo máis importante, grande, que falaba de alimentación, estilos de vida e como influían na nosa saúde, especialmente no cancro, en enfermedades cardiovasculares, non? Enfermedades crónicas. Bueno, pois concluíron que ata un 10% dos cancros son atribuibles en homes, son atribuibles ao consumo de alcohol. O canto? Ata un 10% en homes e ata un 3% en mulleres. E destes cancros atribuibles ao consumo de alcohol, ata un 50% deses en homes e ata un 30% en mulleres eran en persoas que levaban un consumo considerado moderado. Que eles consideraban? Que se consideran as recomendacións como moderado. Normalmente, nas recomendacións oficiais considerase moderado 2 viños ao día, 2 cervexas ao día en homes e unha consumición en mulleres. Eso que tradicionalmente se fala de consumo moderado. Pero xa non se fala ou se falaba? Se sigue falando, por desgracia. Por que? Pois non entendo, vale. Que quere dicir o estudo? Que non é un consumo mínimo seguro de alcohol. Evidentemente, a maior consumo, maior risco, evidentemente que hai máis factores, como a predisposición xenética, pero como non sabemos se temos a arma cargada, como digo eu, mellor non apretar o gatillo. Sí, pero eso está ben explicado. A min isto gusta, porque a xente a saúde importalle. Outra cousa é que despois un elixa fumar, ou elixa comer todo o día, estar tomando todo o día mollando na palleta. Eu son dos que digo que pouquiño a pouco, as cousas, deixemos un chisco de viño de nada para aquí, para ir mollando. Mirade esta corxa desa ceboliña por ese polo. É o que queirades, pero información ou poder, vale? Isto é importante, información ou poder. Deixadme unha cousa, porque senón isto de beber todos os días viño, ao mellor, se tomas un chupirriño, porque hai xente que de verdad que toma nada, que toma miña nai, non todos os días, pero casi todos os días toma, pero o fondo dun vaso, unha botella duralle 10 días, 15. Eu creo que se beber alcohol igual non é. Pero ainda que non o tomara non lle pasaba nada, que eso que estás a dicir ti. E co da casa igual, que te xente di, no, pero este é da casa. Sí, bueno. O da casa leva alcohol, pode levar menos, pero leva alcohol. Moderación en todo, eu tamén sempre o digo. Eu un pouco de viño a veces non todos os días o tomo, pero de vez en cando tomo un pouco de viño, creo que non hai ningún problema, sempre que teamos un pouco de control. Pero estos son gustos, Mirad o que facemos agora, cólleme o importantísimo. Xa temos isto, sí, perdón, o brandy, claro, porque non che digo nada. Vale, importantísimo agora que isto está xa tostado, meterlle unha ruxida boa de brandy, vale? Xunto con esa ruxida boa de brandy, que o que vamos é desglasar ese fondo, que quede cun corte ben chulo, e con ese saborazo que nos deixa tamén a nosa cigala, as nosas cabezas, o que facemos é, de seguido, collemos o viño. Porque o viño vai outro pouquiño pa aquí. E quero que evapore o alcohol rapidamente e que siga con lume a cachón. Porque, de contado, imoslle botar xa esas verduras xunto con esa carcasa que temos de polo e xunto co caldo. E así, nós, aquí, o que facemos é botar xa este allo, botar o tomatiño e ter prácticamente todo feito. Pero antes de irme, no meu chisquilichasqui, vale, quero dicirvos un truquiño. Así que deixademe bulir rapidamente aquí, subo o lume,
para que isto se toste, sempre xogamos co lume, os cociñeiros, vale? Lume pequeno, lume grande, tal. Se queremos que algo evapore rápido, que bula un pouco máis, sentido común, un pouco máis de lume, pero te de cuidado, porque un pouco máis de lume tamén é que se queima moito máis rápido todo. E sobre todo cando estás cun chisco de allo. Por que lle boto o allo? Isto é cociña pura e dura. Teño líquido, verdad aí, Lidia? Teño líquido. Rapaces na casa, si ou non? Ese líquido vai facer que non se me come na vida, pero como o líquido vapore de contado, ese allo queimase tamén de contado, porque ahora teño ben de lume. Veña, isto por aquí. Que pasa? Que eu teño tomate e todo o líquido dese tomate perfectamente. Gracias, Lidia. Veña, temos isto por aquí. Facemos isto. Mirade. Eso, un minutiño máis e vais o alcohol enteiro. Isto, aquí posto na nosa base perfecta. Un minutiño para aquí e aquí. Xa nós facemos o seguinte. Mirade. Pa dentro. Todo pa dentro, así. Eso é, que se vaya medio facendo. Hoxe as verduras non preciso tostalas, non vou sacar. Teño verdura tamén aquí, teño un pouco de todo. Polo tanto, o que facemos é ter isto posto, isto para aquí, por suposto, e regar con ese caldo que vos dixen de peixe, neste caso de pescada, regar absolutamente todo, cubrir un pouquiño. Esa carcasiña, mira, tal cual, casi que nin medido. Aquí nos Dache Vos estamos pintados para todo, como pintamos? Non pintamos la mona, pero pintamos ben tamén. Veña, aí che. Bueno, a mona ás veces tamén. A veces tamén, home, ás veces tamén a pintamos. Perfecto. Aquí está o truco, da receita de hoxe. Ti na casa, aquí está, todo o sabor está aí. Vale, tomate, para aquí, xa rapidamente. Veña, que se mova eso, que se empeza a mover. Mirade, eso é. Encántame cando faz un pouco de carne, o primeiro tostas, o cor que colle ese allo, esa cebola, ese tostadiño é maravilloso. E non é máis que o tostado que lle quitamos a pel, vale? Isto agora ten que reducir. E isto ten que empezar a ferver, vale? Nós estamos no noso sitio. Baixamos lume. Ven comigo. Vale, agora hai unha cousa que quero que vexades. Rapidamente. Mirade. Cando ti vas a pelar unha cigala, moitas veces volveste tolo. Se a cigala está super fresca, esta compreina Antonte. Vale? Super fresca, aquí ainda estaba medio viva. O que vas a encontrar é que casi a pel non se te quere pirar da tal. É complicado, está pegadiña a casca, a codia. Vale, cousas que podemos facer e que son interesantes. Vale? Ferver un pouco, escaldar, poderíase facer. Neste caso, como leva xa na neveira tal, mirad aquí, importante, cando vamos a pelar unha cigala, ten como uns faldós. Velos aquí? Velos ti tamén? Mira, e faz así. Taca, taca, taca. Escóitalo. Sí. Taca. Aí está. En isto, o que estamos a romper é a parte de arriba, como dese exoesqueleto que ten, empezar a tirar, sempre queda esta primeira parte, eso. Mirade, se somos un pouco habilidosos, imos quitando todo isto e vai facendo eso. Hai que romper, a ver como faz. Que licuá. E aquí, hai xente que lle deixa o rabiño, outra xente que non, pero mira, maravilla pura e dura. Así que nós quedamos aquí reducindo eso, fervendo un pouco nese caldo, que son agora xa sabedes, ferve 10 minutos e outros 10, 15 minutos e témolo, para regar, regresar con todo feito e isto a última hora mételo aí ben bonito. Así que, un chisquilichasqui, ainda teño que facer algo. Para, rapidamente, teño que poñer o pan ese. Non te movas, ti sigue aí, xa tes as maus feitas no teu sitio. Teño que fritir un pouco de pan en esas améndoas. Veña, este pouquiño. Poñemos un pouco de lume, que senón non vamos. Eso é. Poñemos a codia de pan por aquí, esa rebandiña, e neste lado un chisco. Veña, de améndoas. E agora sí, tostamos, chisquilichasqui, e de seguido estamos aquí. Veña. E imos alá, veña que vai o trebello este. A ver, estule aquí esta cociña que mete medo. Pero que mete medo, en serio. Mira o que facemos. Trebello do diaño. Isto xa ímolo apagar. Ese caldo apagadiño. Ala, xa te teño. E aquí o que temos agora é ese pan tostado. Temos esa améndoa tamén tostadiña e fritidiña. Hai que sacar un pouco antes a améndoa co pan, que senón a améndoa queimase, vale? Temos esas cigaliñas aí postas bonitas que estaban no último intre. Isto non ten que facer 15-20 minutos, ben, con que? Con esta maruxucada, mira. Mira como quedou de sequiño. Certo, que despois non miramos. Así, ese tomate natural ben sequiño. Posto aí. E nós o que facemos é o seguinte, mirade. Collemos un pouco deste caldocho. Espera que teño aquí un cunquiño, xa verás.
Eso é. É de ter un coador por aí que tamén me interesaría. Porfa, sí? Grande. O coador. Ese grande tamén me vale. Agora, para facer a primeira remexida, váleme perfectamente por aquí, porque vou coller un pouquiño deste caldo, vale? Sobre todo para que non me trabe. Pois falamos. Primeiro lle quitamos a humidade e despois... Si, facedeme caso, faise así, quitas a humidade, facemos todo no seu sitio. Non vos preocupedes. Améndoas, pa aquí. Con este propio que tiña aquí xa me vale. Veña, améndoas pa aquí. Hai que picar todo. Isto dalle un toque espectacular. Pan. Aí, ben fritido. Veña, pa dentro. Aí estamos, eh? E agora, o noso boneco. Aquí. Isto mete medo. Isto con lume pequeno. Veña, un pouco de ruido. Poderíamos picar no machucador, a morteiro, por exemplo, o pan máis améndoas e tal, pero quedan así como trociños e tal. É o propio rustrido, podría ir en natural. Pero hoxe protagonista. Esa cigala, ese polo, veña. É un pouco gordiño, como vai quedar isto aquí agora, é maravilloso. Porque este prato xa está feito. Mirade, poñemos aquí. Empezamos con caldo. Veña, caldiño que estaba feito, non me quero queimar e non quero facelo parvo. Para aquí. Empezamos con este caldo xa. Eso ten lume, mirade. Eso é, teño a tarteira collida. Un pouco dese caldiño quente, bonito, ca carcasa do polo, con toda esa historia. E agora, botamos, vale? Un par de culleradas de eso que é auténtica maravilla. Rápido que bulimos. Aí che vai. Mirade. Colle unha culler, esta que tiña con iso, vale, e pa dentro. E aquí, neste remexido, volve a meterse o polo. Mirade. Un pouco para aquí. Se preciso algo máis, agora empezamos a xogar tamén cas texturas, Sobre todo, en plan, como queremos nós que trabe eso, tal, ten que cocer un pouco, debe ser ainda algo líquido, xogamos máis con ese caldo, facemos eso tal que así, que empeza a ferver, e empregamos o seguinte, ese xamonciños pa dentro, imos probar de sal a última hora, e temos a receita feita. Acordádevos, sempre dicimos o mesmo, cando isto está medio cocido, vale, en 20 minutos, voltamos e metémoslle esa cigaliña pequena e fresquiña como está. Que precisas? A ver, dime ti, que precisas? 2 minutos. O propio calor residual xa che vale. Veña, así que isto pa dentro, deixademe aquí, que vou metendo máis caldo, tapamos 20 minutos, e non chisquilichasqui, estamos aquí pa lamber todo xunto que vai meter medo. Veña! Hoxe cociñamos polo con cigalas. Comezamos alpementando os zancos de polo para selar cun chisco de aceite, ao mesmo tempo que tostamos a súa carcasa para máis tarde reservar, engadindo as cabezas das cigalas e machucándoas para que solten todos os seus zumes. De seguido, botamos un chisco de brandy, máis tarde un pouco de viño, deixamos que evapore o alcohol e volvemos a engadir a carcasa de polo cun recortes de verdura, cubrindo con caldo e deixando cociñar. Co polo reservado, incorporamos as chalotas e un chisco de viño branco xunto cos dentes de allo ben picadiños, rustrindo uns minutos para de seguido incorporar os tomates relados e remexer. Voltamos para triturar o rustrido cunhas améndoas e unha rebanda de pan tostado previamente xunto cun chisco de caldo xa feito, para pasar a tarteira xunto co polo e o caldo. E nos últimos intres, engadir as cigalas para comezar a papar. Veña, non, polo con cigalas. Ollo, piollo, como non vou estar contento? Mira que cousa tan xinxela, Un bo caldo, un bo rustrido, xuntas todo, un pouco de pan, un pouco de améndoa, e eses zanquiños, eses xamonciños, con unhas chiscos, de coliñas tan cucas de cigala, pos todo xunto e menuda maravilla. Agora, colle culler, colle pan, e empeza a chuchar no polo con cigalas. Non está che bo. Aburiño! Colla aí, que imos poñernos como quicus. Como quicus.